A candea atravesa a auga. Todo esquecín, pero todo recordo. Nesta primeira hora do outono aínda domino o pranto, confesáballe a poeta a un groso gato no cemiterio de Montparnasse. Pero agora non. No inverno, os corvos de Corme en París urran ao meu paso, camiñan coas súas grosas, amarelas patas, circunspectos, cabizbaixos polos xardíns de Versalles. E de súpeto advirten co seu bocado de morte. A candea vaise apagar. Corvos meus de Corme, adultos en París, gosto das vosas negras plumas como a pel baixo o sol especiada na franxa de Gaza. E ti, poeta, que aspiras a atravesar a auga cunha candea acesa, a chama da poesía abrásate, mais buscas, cobarde, a sombra como os cans, e as mans chéiranche a chamusco, e sintes unha dor no peito e afógate un óso de froita na gorxa ao respirar. E o silencio. Galicia, corvos de Corme en París, Palestinas, eu, aborixe galega. A chama da poesía hoxe arde, canda as palabras que abrasan indíxenas. Sangue das nosas veas, aves galegas, aves do mundo. Un día na praia do Osmo falou a gaivota co corvo. E para qué a humanidade? Para que Deus? Para qué a poesía? Se a masacre en Palestina. Pois que morra a humanidade, que morra Deus e que morra a poesía. Se a masacre en Palestina. Corvos amigos, gatos de Montparnasse, sode sabios. Eu soubenvos entender e teño a solución. Libres, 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 alas. Dixeron os gatos no cemiterio. A chama da poesía consúmese hoxe. Pero a candea dos valentes atravesa acesa, digna, impertérrita, a auga en Corme, en París, entre as alas, bombas, alas. Sobre o pobo de Palestina.